Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño en Braga. Acabas de escoitar a Crowded co seu Rips, unha xente nova e metaleira da zona da Coruña que acaban de sacar o 27 de outubro o seu primeiro EP, Underdogs.
Explora os teus límites. Coñece o teu ambiente. Mira as bandas que tes ao redor. Coñece de quen están falando nos cartaces. Escoita o Galiza Metálica. Estalo a sentir. Estás achegando. Comeza Galiza Metálica. Moi boas, son Pati Castro. Estou encantada de estar outro día máis contigo. Outro día máis e outro Galiza Metálica máis, que comeza ben forte, pois traio vos moita música, novedades, infos de concertos e seccións de Tebra en Nota con Leti, ademais de falarmos con Kruge Z e Moonshade. Non te perdas este pedazo de programa que sae na 106.0 FM de Antena Miño todas as noites da segunda á terza. E recorda que se non podes escoitarnos ás 12 da noite hora portuguesa, podes facelo en todas as plataformas tipo Spotify, Google Podcast ou iVoox. Comeza outro Galiza Metálica con meu compañeiro aos mandos Filipe Marta do SOS Heavy Metal Radio Show. Deixote ben acompañado con Strayback, co seu Instant Death do álbum de 2018 The Play.
vida se te hace de noche. Solo hay terror, los gritos, la indefensión, las risas del opresor, y todos miran de lado para que no les toque. Las bombas caen al corazón mientras todo salta por los aires. Es lo normal, te crees tener la solución, pero solo eres el problema, el único problema. Los niños juegan alrededor, cabeza alta contra el invasor, fragmentos rotos de vidas perdidas, violencia gratis solo por control, la muerte espera en cada rincón, aguardan su turno los que están arriba, arriba. Las bombas caen al corazón mientras todo salta por los aires. Es lo normal, te crees tener la solución, pero solo eres el problema, el único problema, el único problema. No más guerras, no hay fronteras, no más gente de primera, no más líderes, no más piedras, no hay culpables, no hay hogueras. Las bombas caen al corazón mientras todo salta por los aires. Es lo normal, te crees tener la solución, pero solo eres el problema, el único problema, el único problema, el único problema, el único problema. Zona Cero faise eco do xenocidio de Palestina co seu tema El único problema. Próximamente tocarán o 2 de decembro na fábrica de chocolate en Vigo por 10 euros en anticipada e 13 en taquilla. Non te perdas en directo a estos vigueses os Zona Cero. E agora deixoche con Wisdom, co seu tema Os Podres de 2014, unha banda ferrolana nacida nos anos 90 e pioneira no metal extremo na Galiza.
Cansado da radiofórmula? Cansado de escoitar sempre o mesmo? Escoita e coñece máis sobre as bandas da túa contorna. Escoita e degusta o Galiza Metálica. Esquivar al azar, decidir con quién corre el tiempo, empujar si no sopla el viento, que os guíe en vuestro caminar. Toca jugar, reír y saltar, trazar y soñar un futuro perfecto, creyendo en un mundo que acaba mintiendo, desconociendo que no es real, pequeños ingenuos. Vivir tu realidad, sellar el tiempo, cuando todo es alma, inocencia y compasión. Es momento de echar a volar, ignorando que nació la amistad, sin pensar, crear cadenas de unión. En tu piel de niña se grabarán sentimientos que jamás negarás, pues sin más, sin voz, fundasteis amor. Dicen que son tiempos que no volverán. Que no volverán. En algún momento se harán realidad los enfrentamientos, dolor de verdad, sentir el pesar de ser traicionada por alguien. Querrías confiar en que en la amistad reside el amor, no existe el dolor, confiar en volver a sentir esa unión, sentir que si existe el perdón es por una razón de peso. Sufrir la realidad,
Espero que estés a disfrutar do que estás a escoitar aquí na 106.0 FM de Antena Miño. Eu son Pati Castro e estou te acompañando nesta viaxe pola Galiza para descubrir a estas bandazas que son da nosa terra e as que temos que apoiar, porque, sin dúbida, o underground ten que apoiar o propio underground. Estivemos escoitando a Celium, a banda da Coruña de hard rock en castelán, que próximamente, o 15 de febreiro, van a sacar un novo álbum. Este Echar a Volar que estivemos escoitando é o seu primeiro single do novo traballo e ten a participación de Fran Almodóvar. E seguimos comprometidos co metal e co underground galego, presentándovos a bandazas como Malleira de 2013, estos ourensáns totalmente comprometidos, fan punk, metal e tras todo remezclado, e vou vos a deixar co seu Lenda Negra.
Acabas de escoitar Slaves de Barbarian Prophecies, os lugueses que sacaron este temazo co seu álbum Origin de 2018. Decirvos que apoyamos tanto nos o Galiza Metálica como SOS Heavy Metal Radio Show a próxima mini xira que se van a marcar con Illitium, os bracarenses. Tanto Barbarian como Illitium van a estar o 1 de decembro en Sarria no Buril e o 2 de decembro en Ángeles y Demonios de Xixón. Non te perdas a estas dúas bandazas en directo, puro death metal. Decirvos que vas a escoitar a Illitium e o seu Humus, death metal sacado directamente do pozo bracarense.
Non te olvides que todos os finales de mes tes unha cita co Galiza Metálica Cultural. O que mellor sabe é aprender sobre a nosa cultura, a nosa historia, o audiovisual, a literatura e, como non, a nosa sección de Metalizando a Rapazada. Non te perdas o Galiza Metálica Cultural. 101% rock e metal galego. Sobre o cristal, baixando ata morrer. Estou te vendo frear, estou te pisando os pés. Dime que apague o motor, dime que pare. Deixa de disimular, xínate nun carrusel. Podes facerme parar, podes deixarme correr. Dime que apague o motor, dime que pare. Dime que apague o motor, dime que pare. Agacha as balas, aguanta a fame, vaite pra casa, dime que tarde. Dime que apague o motor, dime que pare. Dime que apague o motor, dime que pare. Levo no peito un intermitente, sempre adiantando, nunca é suficiente. Levo no peito un intermitente, mantén o tempo, mantén o presente. Dime que apague o motor, dime que pare. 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 Deixa que o motor non pare nunca, como din Maltine co seu motor. Unha antigua banda que nunca chegou a rular moito máis. Os composteláns Pepe Home e Rocío Barrio nos deixaron co sabor nos beizos. Mais hai alguén que non nos vai a deixar co sabor nos beizos, ni moitísimo menos. Estou falando dunha bandaza viguesa que acaban de sacar novo álbum, o seu 3, e que próximamente van a estar o 17 no Metal Nostrum. Nese primeiro día, recordade que costa 12 euros un día, 2 días, 20 euros, e no Pub Transilvania de Vigo. Esta bandaza liderada por Fran Vázquez, que antiguamente estuvo con José Rubio en Nova Era, vannos a deixar anonadados co seu primeiro tema, No hai perdón.
E aquí co Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño con Pati Castro aquí acompañándote. Acabas de escoitar Sí o No de Cherokee, que próximamente o 17 de novembro estarán no Pub Transilvania, no Metal Nostrum Fest, a segunda edición. Non te olvides de ir, igual que non te tes que olvidar de escoitar a bandazas como Demodeus. Vovos a deixar co seu Benvidas ao Inferno. Esta banda pontevedresa sacou este EP en 2014. En Xeitos de Tortura, volumen 1. Deixoche con Demodeus. Wir wollen, dass dieses Volk einst gehorsam ist und ihr müsst euch diesen Gehorsam üben. Wir wollen, dass dieses Volk einst Krieg lieben und aber auch tapfer ist und ihr müsst friedfertig sein.
Moi boas, son Dani do Grupo Cru. Saúdos apertas para todos os ouvintes de Galiza Metálica. E escoitamos Servilismo de Crugueceta, a banda de Corral da Coruña, que próximamente teñen un bolo. Deixo vos con Pitu, que vos los conta el mesmo. Moi boa xente de Galiza Metálica, son Pitu de Cru. O vindeiro 25 de novembro, sábado, ás 10:30, estaremos na Sala Reserva de Carballo. Lenin Cat, Street Punk desde Compostela, e nós, os Cru, Ferro dende Carral. Vide disfrutar dun potente directo nesta nova etapa da mítica Sala a Reserva. Saúde, Apaches! Jerónimo! Vamos a hablar precisamente de esas grabaciones porque tú, Germán, has investigado profundamente, incluso has realizado una serie de psicofonías. Cuéntanos, sí. ¿Qué es lo que has podido descubrir? Hay varias, pero sobre todo una muy interesante porque dice así.
Escoitas o Galiza Metálica, o único programa feito en galego de música rock e metal galega. Na Galiza non só se escoitan as gaitas. Na Galiza escoítase Galiza Metálica!
Estás escoitando Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño, aquí con Pati Castro e con Schwarzenegger, unha banda ferrolá dende 2011 co seu novo traballo Venom, grabado en Ocean Studios en 2022. O xigante Xerión vivía e gobernaba con man de ferro as terras que se situaban entre o Douro e o Teixo. Os habitantes desta zona estaban completamente aterrorizados ante o poder do xigante. Tanto era así que non paraban de rezar e suplicar aos deuses que lles enviara un salvador. E desta maneira, Zeus enviou o seu fillo Hércules para que liberara o seu pueblo de Xerión. Esta foi a misión número 10 dos 12 traballos de Hércules. A pelexa tivo lugar durante 3 días e 3 noites, ata que por fin Hércules venceu o xigante, cortoulle a cabeza e enterrouna xunto a mar. Para conmemorar esta victoria e a salvación do pobo oprimido, o heroe construíu un torre faro cunha gran antorcha na cima e ordeou que se poboara a vila onde se matara e se vencera o xigante Xerión. Galiza toda e a ten terras de Castela, a historia
E escoitamos Romance de María Valteira, grabado en 2016 do álbum A Hostia Antiga do Luceiro dos ourensáns Xerión. E agora deixovos con Dioibo, os vigueses que este 9 de xuño en 2023 sacaron Cara aos ceos incrementes. Deixovos ca súa Paranoia.
Todas as noites da segunda a terça feira podes escoitar o Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño ou na www.antenamiño.pt. Non te perdas o mellor da Galiza con Galiza Metálica.
Estás escoitando a 106.0 FM de Antena Miño ou en www.antenamiño.pt. Estás escoitando Galiza Metálica con Patti Castro. E se che gusta o heavy clásico estás de sorte porque acabas de escoitar No One Alive e o seu Shout. Non te perdas a estos vigueses, ao igual que o que ven a sonar a continuación. Eles son composteláns, chámanse La Bazada e teñen a Fosi de vocalista. Sacado na Casa do Rock en maio de 2012, 8 temas de hipercore como este, Non Podrei Continuar. Non hai que pedir perdón, non me van a perdoar. E agora penso en min, queda moito por cambiar. Cando non hai emoción, é que ten que rematar. Teño moito que dicir, queda moito por contar. Cando veña a inspiración, poderei continuar. Poderei continuar. Poderei continuar. Poderei continuar. Por cada paso adiante damos dous para atrás. Unha cousa é o que és e outra é do que ti vas. Venceume a presión, non a puiden aturar, porque as boas intencións nunca chegan para gañar. E agora penso en min, queda moito por cambiar. Tanto non hai emoción, é que ten que rematar. Teño moito que dicir, queda moito por contar. Cando veña a inspiración, poderei continuar. Poderei continuar. Poderei continuar. Poderei continuar. Poderei continuar. Condeado a vivir, sen dereito a reclamar, agardando unha razón que me axude a respirar. Todo o que eu sentín fíxome cavilar. Non hai que pedir perdón, non me van a perdoar. E agora penso en min, queda moito por cambiar. Cando non hai emoción, é que ten que rematar. Teño moito que dicir, queda moito por contar. Cando veña a inspiración, poderei continuar. Poderei continuar. Poderei continuar. Poderei continuar. Continuar. Bancos pobres, menos armados, en liberdade, encadeados. Un fillo da puta, desinteresado, futuro que aprende do seu pasado. Son como unha bomba, a piques de espourar. Ten cuidado, afástate, pucha na quizar. Son como unha bomba, unha puta bomba. Son como unha bomba, eu son unha bomba. Tic tac, tic
Afasta é como se chama este tema de Lavazada. Este tema incluído nese álbum sacado en 2012, acórdate. E vamos aló con os pontevedreses Brutal, pois sacan novo álbum. 22.820 é o seu nome. Un álbum autoeditado que saldrá próximamente en formato digital en marzo de 2024. Deixote co seu plan de salvación. Chegar!
E sacados do pozo bracarense Vaite Foder, imos a coñecer moito máis sobre esta banda e sobre Ultraxe na nosa sección Tebra Ignota con Leti. Boas, son Leti e veño a presentarvos esta sección de Tebra Ignota dentro da Galiza Metálica, onde nos infiltraremos nas sombras para descubrir bandas de índole escura da Galiza e Portugal. Desta volta, falaremos de Vaite Foder e Ultraxe. Comezamos! There is no tomorrow. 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 Vaite Foder é unha banda formada en 2003 en Braga, Portugal. A súa música mistura varios estilos onde podemos apreciar toques green, death, crust, crossover and punk, facéndoos únicos. Eles califícano como mato crust. Vaite Foder está composto por Paulo e Patife a voz, Cirro a guitarra, Morcego baixo e Jordi a batería. O seu último lanzamento é Cansado, que saíu do pos a finais de abril deste ano. Está composto por 19 temas e non dura máis de 35 minutos, inda que ese tempo faise ben intenso con ritmos letais, riffs de guitarra que disparan cara ao ouvinte con letras cargadas de énfase, deixando unha sensación de ser golpeado pero con ganas de escutar máis. Este 2003, a formación cumpre 20 anos, por iso están de celebración e será festa o vindeiro 25 de novembro, sábado, no Hard Club en Porto. Poderedes desfrutalos xunto a bandas como Systemic Violence, Metal Punk, Raw Noise dende Lisboa, Dokuga, Punk dende Porto e Pé Roto, que son sludge dun metal dende Braga, en Portugal. Se queredes escoitar a Vaite Foder, podedes facelo dende as súas plataformas de streaming e Bandcamp e seguir todas as novidades nas súas redes sociais. Motor nuclear, guiño un versus pro. Xogo militar, tensión mundial, garante da paz. Putin no Kremlin, Israel e o Mossad, India e Pakistán. Orden mundial, polemia global, guerra nuclear. Ultraxe é unha banda pontevedresa nada en 2019, co remanentes de Demodeus. Está formada por Juan Caramés a guitarra, Jacobo Pintos como cantante, Pablo baixo e Iván Moreno a batería. Bebe o botón, la destrucción será superior. Bebe o botón, de los collons, de ser o campeón. Humanidades, descansa en paz. Humanidades, descansa en paz.
militar, misil nuclear, estadio real, guerra mundial. Ustedes me digan, vivos a escapar, será un final. Misil nuclear, estadio real, guerra mundial. Por mor da pandemia, graban un split en 2021 cos galegos Mugre, onde aportan 3 temas dos cales 2 pasarían a formar parte do seu primeiro álbum chamado Volumen 1 Confinados, sendo un EP autoeditado e que sae á luz en marzo de 2021. Está composto por 10 temas onde sumerse ao ouvinte durante 40 minutos a unha atmósfera do thrash, pero con influencias do greencore e death, sendo guerrilleiros do caos e da violencia máis reivindicativa. Los collos de ser un campeón. Humanidades, descansa en paz. Humanidades, descansa en paz. Descansa en paz. Engañados por los bancos, despedidos, explotados por empresarios, hipotecados, endeudados hasta un carajo. Les saco las cadeas los esclavos. La guerra, desobediencia. Se queredes escoitar Ultrase, podedes facelo dentro do seu Bandcamp ou ben noutras plataformas de streaming. Ségueos nas súas redes sociais para enterarte das súas novidades. Abril 26, 2017, guerra civil. A luz va a morir, no pecado la tarde. Fuerzas italianas, lesión, condor, destrucción. No hay militares o civiles, aniquilación. Las bombas incendiarias abrazan o de fusión. Ambas as bandas das que falamos nese espazo, Baite Foder e Ultrase, poderedes velas en directo na 7ª edición do Solucións Extremas, promotora autosestionada centrada na música extrema e que celebrará esta edición dividida en 2 quendas. Estarán na segunda quenda, que será o vindeiro 16 de decembro no Tronco Bar, en Pontevedra. Tanto Baite Foder como Ultrase estarán tocando con bandas como Búrcula, Rural Death de Santiago de Compostela, Distrofia, Green de Barcelos, Portugal e Mugre, Green de Vigo. Ametrallan a poboación civil de Guernica, de Guernica. Más de 1.600 muertos en Guernica. Todas mujeres, peños y niños en Guernica. No queda en pie a fábrica de armas en Guernica. Pero terror, desolación, Guernica. Chegamos ao final desta sección de Te Bregnota. Agardamos que vos gustase e vémonos en breve con máis novas. Retomamos conexión co Galiza Metálica.
Lleno de sangre, cuéntalo una más. Ideas infectas, no siento animal. No tenía pensado llegar a mañana. Eu tenho que seguir. No lo veo mal. Vou a destrozar. Morir por matar. Vou ser animal. Raiva infernal. Vou a destrozar. Morir por matar. Después de una noche volví a matar. No pude negarme. Salí a cazar. Agarro escondido a verlos pasar. Saco un coitero. He vuelto a comenzar. Vou ser animal. Raiva infernal. Vou a destrozar. Correr por matar. Las horas seguintes salí a cazar. Hecho por la sangre a media mañana. Sonando el zorrito, berrando sin parar. Estoy preocupado, ¿cómo puedo llegar? Eu tenho que seguir. Yo no me mal. Vou a destrozar. Morir por matar. Vou ser animal. Raiva infernal. Vou a destrozar. Morir por matar. E aquí no Galiza Metálica acabas de escoitar os pontevedreses Ultraxe co seu Animal. E agora vouche deixar con Mala Hostia, ca súa segunda e última demo, este grupo de 1994 da Mariña Lucense. Deixanos este Tarde, Mal e Arrastro. Donde llegan los aliados
Now
E atopámonos aquí, na eira do Galiza Metálica, con Moura e o seu rock progresivo dos 70. Vamos a viaxar ata o Grove, da man de Buxa, que en marzo de 2023 sacaron este Mr. Colombo. Estás escoitando o Galiza Metálica. Libertad,
se pasea en libertad, recorriendo el universo. Es un virus sin igual, infectando sin parar todo lo que se interpone. Realidad, opción, libertad, revolución. La decepción de la maldad, las mentiras sin contar, las verdades por comprar. Soy yo quien. Soy yo quien. Y he venido para ver cómo esto va a acabar. Las mentiras sin igual. Y he venido para ver cómo esto va a acabar. Las verdades por comprar. E aquí no Galiza Metálica escoitando a Storm Seeds. Estos ourensáns da zona de Maceda, nados alá polo 2013, están a rematar o seu novo traballo. Escoitamos as súas mentiras e agora nos introducimos no folk metal máis místico, pois falamos de Another, que no seu álbum de 2019, Break the Silence, nos deixaron estos pontevedreses o tema que ven a continuación, Oblivion. Without all this light,
E aquí no Galiza Metálica fixémonos eco o 1 de novembro do novo The Unchosen Ones, os vigueses que sacaron Rise Above the Dread, un novo traballo de heavy metal e power metal como solo eles saben misturalo. E nos vamos moi preto con Calle del Ruido, a banda de Meis que fan rock e metal con sintetizadores. Deixovos co seu Camiño de Lama. Centos de historias guardadas, caladas, flash na memoria desmemoriada, mixa mirada, na diana, carga palabras, dispara. Despois de tantas hostias, de andar sin rechistar, coa maleta na porta, por si hai que liscar. Non somos parvos, non, sabemos se subimos ou baixamos. Van caindo como moscas, inferno as persoas, a comba, perdoa, ponte quieto, non te movas. Resistencia nas gorxas, verbas de lume que berran e choran. Pode ser eu, pode ser ti, o primeiro vense a fundir. Pode ser o principio da fin, pode ser que non, pode ser feliz. Patrons con cara de cemento, silencio, se non estás contento. Basta de tanta elocuencia, barbas, bigotes e cellas. Non somos escravos, non, non temos cuota, puños e gaivotas. Todos espallados, naufraxio no mercado, xeración perdida, con máis de 1000 mentiras. Son ladróns, non doy opinión, bufóns, payasos, muros e fracasos. Pode ser eu, pode ser ti, o primeiro vense a fundir. Pode ser o principio da fin, pode ser que non, pode ser feliz. Non podo ser feliz, non podo ser. Podo ser eu, pode ser ti, o primeiro vense a fundir. Pode ser o principio da fin, pode ser que non, pode ser que. Podo ser eu, pode ser ti, podo ser eu, pode ser feliz. Podo ser eu, pode ser ti, podo ser eu, pode ser feliz. Podo ser eu, pode ser Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% cultura rock e metal galega.
E acabas de escoitar a Moonshade co seu Ballet of Dining Star. Moonshade é unha banda que vai a estar próximamente no Galaecian Metal Fest. Pois, como xa sabes, o Galaecian é unha idea colaborativa entre dous programas de radio, o Galiza Metálica e o SOS Heavy Metal Radio Show, ambos de Antena Miño, onde estás agora mesmo, na 106.0 FM. Pois non sei se o sabes, pero o día 25 de novembro está o Galaecian Metal Fest segunda edición. Xa podes adquirir os teus tickets en venta anticipada en vivetix.com. Vas a poder escoitar esta bandaza de Porto de Melodic Death Metal que son Nuno Barbosa baixo, Lías Díaz guitarras, Fernando Maia batería, Ricardo Pereira vocalista e Pedro Kenllas de guitarra. A partir das 12 da noite na Sala Rebullón en Tameiga en Mos o día 25 de novembro. E agora no Galiza Metálica deixámosvos que coñezades un pouco máis sobre Moonshade. Olá, o meu nome é Ricardo Pereira, sou vocalista dos Moonshade, uma banda de death metal melódico portuguesa do norte de Portugal, do Porto, muito perto de onde vai ser o Galaecian Metal Fest. Somos uma banda que existe desde 2011, já lançamos uma demo, um EP e 2 álbuns. O nosso último álbum, As We Set the Skies Ablaze, é precisamente o que iremos promover no festival. Já tocamos um pouco por todo Portugal e pela Espanha. Já estivemos em alguns festivais relevantes na cena portuguesa, como por exemplo o Vagos Open Air, o Milagre Metaleiro, o Lauros Nobilis. E para nós é um prazer poder voltar à Galiza, onde já não tocamos desde 2019. Para apresentar este novo trabalho e, na verdade, estamos bastante contentes de ter sido convidados e esperamos mesmo que seja um dia incrível, que de certo vai ser, na companhia em que estamos. Atualmente a banda, tal como eu tinha dito, está em digressão para promover o nosso último trabalho, que é o As We Set the Skies Ablaze. Eu sei que é um pouco clichê dizer isto, mas é efetivamente o nosso melhor trabalho até à data, na nossa opinião. Foi extremamente bem recebido, tanto a nível de números de vendas, como ao vivo, como nas plataformas de streaming. Foi também apanhado por alguns meios de notícias ligados ao heavy metal bastante conhecidos, como a Metal Injection, como a Revolver, a Metal Hammer também. E o que foi bastante impressionante para nós, visto que somos uma banda independente e fizemos este trabalho todo sozinhos. E lá está, esperemos que ele seja na mesma bem recebido, ou até mais, no Galaecian Metal Fest. E estamos cheios de vontade de partilhá-lo com o público da Galiza. Sem mais a dizer, quero convidar todos oficialmente para virem ao Galaecian Metal Fest. O cartaz está incrível, do melhor que há para oferecer a nível de bandas portuguesas e espanholas. E claro, os Moonshade estarão lá para representar a nossa parte e esperamos ver-vos a todos lá também. Um abraço.
Estás no Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño ou en www.antenamiño.pt. Que saibas que podes escoitarnos tamén en formato podcast en todas as plataformas digitais tipo Spotify, iVoox ou iTunes. Non te quedes sin escoitar o teu Galiza Metálica. Acabas agora mesmo de degustar ao headliner do Galaecian Metal Fest. Eles son os coruñeses Blood Hunter, co seu Spreading Your Disease, do seu álbum de 2022, Knowledge Was the Price. E agora deixoche con unha banda de Braga. Eles son Hunted Scripton e van a estar no Galaecian co seu Slay, Kill and Torture de 2022.
E agora unha bandaza máis que coñecida da zona de Vigo. Estou vos a falar de Mano de Piedra co seu sludge e stoner. Deixanos o seu Blue Blood Crisis de 2017 e viaxamos ao Pozo con Music in Low Frequencies, outra das bandas do Halaecian Metal Fest, que próximamente, o 8 de decembro, sacan este temazo, This Corpse.
Xa entrache en contacto co Galiza Metálica? Se non é así, a que esperas? Envía as túas novedades e a túa música a galizametálica@gmail.com.
A banda coruñesa de Lóstregos e o seu Jalaecia, outra das bandas que van a estar presentes no Jalaecian Metal Fest este 25 de novembro, o igual que Tales 100, os coruñeses que nos deixan a súa incomprensión. Tras el telón no hay nada, solo el frío de tu corazón. No quiero sufrir por ti, volver a caer en ti. Espero encontrar ese lugar que me aleje, que me ayude a esconderme de ti. La oscuridad, amiga y prisión del débil, quizás sea mi última opción, quizás mi última oportunidad. No volveré a derramar una lágrima más, aunque mi pecho arderá. Sé que el tiempo podrá curar
E xa chegamos ao final do Galiza Metálica, esta edición número 46 que veu cargada, como sempre, 101% de música galega e tamén portuguesa do norte do Portugal, facéndonos eco do Jalaecian Metal Fest. Merca as túas entradas e xa sabes, na mentras, escoita o Galiza Metálica, pois aquí temos todas as novidades do panorama metaleiro galego, o único programa feito en galego de música 101% rock e metal galega. Así que xa sabes, vai aos concertos, merca música e fai o posible para que Galiza siga sendo metálica.